Os produtos autóctonos coa marca Lugo Sabe venderanse en supermercados e áreas de servizo da nosa provincia e da Coruña. Esta semana recibían a súa acreditación as primeiras empresas agroalimentarias que se someteron ao rigoroso proceso de avaliación que lles permitiu acadar este distintivo de calidade. Falaremos desde esta iniciativa dirixida a promocionar os froitos da nosa terra e destes outros asuntos que vemos de seguido. Sexan benvidos. O acueduto romano achado na Prazas de San Marcos poderá verse a través dunha ventá arqueolóxica de 25 metros de largo. A gala Lucos Moda, na que por segundo ano triunfaron os deseñadores e artesáns da provincia, está a ter unha ampla repercusión mediática. Unha vintena de procesións e preto de 40 actos litúrxicos sucederanse durante Semana Santa de Viveiro. En Lugo, a Xunta de Confrarías prepara a celebración con novidades que hoxe coñeceremos. O Centro de Innovación Social en Lugo levou a Chantada e a Fonsagrada os primeiros obradoiro itinerantes da súa programación formativa. Devagar con Xoán de Muxa, achegaremos ás lagoas de Río Caldo en Begonte, nunha visita cultural e paisaxística. Dúas exposicións parán o peche ao noso programa, a de Paco Pestana e a de Fundación Vicente Ferrer, que organizou o Central. Cinco empresas agroalimentarias da nosa provincia contan xa co distintivo Lugo Sabe que promove a Deputación dentro do programa Lugo 2. A marca certifica a calidade dos nosos produtos autóctonos para dalos a conocer tanto fora como dentro de Lugo. Os primeiros 150 alimentos de Lugo Sabe están a venda desde hoxe nos supermercados e marenas estacións de servizo da autovía A6 en Guitiriz e O Corgo. Reciben o diploma que os acredita como as primeiras empresas agroalimentarias da nosa provincia que someteron os seus produtos a rigorosa avaliación da marca Lugo Sabe durante todo o proceso de fabricación, producción, embalaxe, almacenamento e distribución. É moi boa idea, porque realmente os nosos produtos galegos son moi bons e, bueno, temos que intentar promocionálos. Todo o que seña potenciar o comercio interior, nos tempos en que estamos, en que é moi difícil pues, salir ao mercado cun produto, pois é interesante. Queixos, pan e derivados, embutidos, hortalizas, carnes de vacún e porcino ou doces de 12 concellos da provincia obtiveron o distintivo de calidade da Deputación, unha lista de 150 produtos que segue aberta a todas as empresas interesadas. Eu son dos convencidos que cree que esa alianza entre economía e medio ambiente nesta provincia ten que dar resultado. Ten que dar resultado. E para iso, o que temos que exportar é a nosa calidad, a calidad dos nosos produtos, a calidad dos nosos negocios. É un dos mellores lugares para que a xente de fora coñeza os produtos de Lugo son as 4 áreas de servicio da A6 ao seu paso pola provincia que teñen como clientes potenciais a media de 10.200 usuarios diarios que ten a autovía. Sin ir máis naixo, ir aí a pasar o pé da fita do outro lado, está o Bierzo, está León, que ten, pois non sei, se aquí temos 150, pois eles deben ter 350 produtos. E os teñen ben posicionados e a xente pois, o que quere levar son produtos típicos. Eso es sentar as bases para a unión de todos os produtores de produtos típicos e impulsar lo que é a provincia de Lugo e os produtos de Lugo, darle un nombre. Os produtos do Lugo Sabe tamén estarán en expositores estratégicamente situados nos establecementos CEMAR. Pero dado que os produtos de Lugo son de moi boa calidad e son produtos artesanales da maioría, pois eu imagino que fora de Lugo tamén tendrán unha boa proyección. Esta iniciativa enmárcase dentro do Lugo 2, o programa medioambiental dotado con 5 millóns de euros, cofinanciado nun 70% co fondos da Unión Europea. A calidade tamén foi a marca dos deseñadores e artesáns que participaron na segunda gala Lucus Moda. Ademais do éxito de público que asistiu en directo ao desfile, a gala que foi gravada por técnicos e alumnos da Fundación TIC está acadando unha ampla difusión mediática en toda España. A resposta dos lucenses foi rotunda e unha semana antes da gala xa estaba colgado o cartel de non hai entradas. Un éxito de público que beneficia directamente os 6 deseñadores e 14 artesáns participantes. Eu creo que sempre un desfile incrementa as ventas del negocio, sempre. Porque a xente lo palpa, lo ve.
ve tu trabajo. No es lo mismo el acercarse a la tienda de un cliente, uno, allí hay muchos comentarios, hace el corrillo. Pero a repercusión vai moito máis alá e a participación de Vitorio Luquino, Lucía Pérez e María Castro suscitou interese dos programas de sociedade de maior audiencia en canales como Televisión Española e Telecinco. Ademais, a xencia de noticias Europa Press Televisión remitiu as imaxes do evento a 214 clientes para a súa emisión en espazos da Sexta, 4 ou Antena 3. Esta repercusión non se quedou en el día del desfile, o sea que esa hora, yo creo que hai un mes largo de onde se va a notar esa repercusión a nivel nacional. O Centro de Contidos, empresa pioneira e líder no sector de distribución audiovisual para TDT en España, incluiu a gala Lucus Moda na súa oferta. Deste xeito, 40 canles de televisión de todo o país poderán difundir o evento. Os restos do acueducto romano descuberto en San Marcos serán visibles grazas á instalación dunha venta arqueolóxica que permitirá admirar a grandeza da enxeñería romana. O canal que abastecía de auga a Lugo no século I quedará integrado na praza sen alterar as obras do plan urban. O Concello de Lugo encargou esta semana a redacción do proxecto que vai permitir conservar o achádego arqueolóxico in situ. Foi unha sorte que tocara neste lugar, porque aquí é onde vai estar a plaza de San Marcos, polo tanto, non vai interferir para nada no conxunto da obra. Os restos do acueducto quedarán á vista coa instalación dunha venta arqueolóxica duns 25 metros de longo e 2,5 de ancho. Con ventilación forzada e iluminación adecuada, panel explicativo e el acabado en vidrio, nun vidrio de castigo para poder quitar a capa superior cada vez que se deteriore. Aínda que ata agora se pensaba que sobre a construcción romana situábase o acueducto do obispo izquierdo, as prospeccións arqueolóxicas desbotan. Este muro de lajas de pizarra que se superpone al romano non é o del obispo izquierdo. El obispo izquierdo venía, lo hemos detectado na Plaza del Ferrol, e logo entra aquí inclinado e tenemos un plano que va por delante da capilla de San Roque. El acueducto, creemos que en la Edad Media, final da Edad Media, o siglo XV, a partir da Edad Moderna, pudo tener unha reparación. O acueducto romano tiña uns 2.500 metros de percorrido, desde a zona das Fontes, na Castiñeira e Monte das Pías, ata a Praza de Santo Domingo.